Obrigada, presidente. Este ano cúmprense 25 anos da adopción da Carta Europea para as linguas rexionais minoritarias ou minorizadas. Gustaríame chamar a atención sobre a vulneración sistemática por parte das autoridades galegas e españolas da Carta Europea, así como sobre a necesidade de que o Goberno galego derrogue todas as actuacións que puxo en marcha contra a lingua galega nos últimos anos, entre elas o Decreto do Ensino. Estas prácticas supoñen un desprezo intolerábel da nosa lingua e un ataque aos nosos dereitos lingüísticos por parte de quen ten precisamente a obriga de protexer e poñer os medios para garantir a plena normalización da lingua galega e os seus usos en todos os ámbitos. Exiximos tamén á Unión Europea, ás autoridades galegas e españolas que respeten e apliquen a Carta Europea e ao señor Tajani o pleno recoñecemento da lingua galega e que garanta os dereitos lingüísticos das galegas e dos galegos neste Parlamento. Moitas grazas. Thank you. Next, Mr. Tariq Galbras, for 1 minute. Gràcies, senyor president. Avui, per primera vegada en 3 anys, faré una intervenció en aquest hemicicle íntegrament en català, la meva llengua materna. Ho faig com altres companys de l'Intergrup de Minories Tradicionals, Comunitats Nacionals i Llengües,